a poesía é, basicamente, antes de nada, un exercicio de exhibicionismo brutal. Por lo menos a poesía, cando sae de min, outra cousa cando entra, pero cando sae de min é a maneira na que mellor me sinto de explicar cousas que nunca explicaría de outra maneira, incluso intentar que as entendan, non ocultarlas. Esa é a parte do exhibicionismo. E cando a escoito ou cando a leo, a única maneira a única que coñezo de sentir esas emocións que se sinten cando se lee poesía son indescriptibles, así que non as vou describir, pero sí que a única maneira que coñezo de sentir esas emocións, esos sentimentos que se sinten cando se lee poesía. E aparte disso, tamén me sirve para darlle continuidade a miña faceta de músico tradicional sin ninguna pretensión máis alá de pasalo ben, de tocar e de facer bailar e cantar a xente, e por eso me gusta meter dentro dos meus poemas, polo menos cando recito, pois pequenos anacos de música tradicional, neste caso coa pandeireta, porque me permite máis flexibilidade a hora de introducirlo nos poemas, e encanta meter a pandeireta e outros sons que intento meter por aí, pero si, gustame moito meter a pandeireta, e esa é a continuidade que atopo na poesía, esa parte da poesía, da lírica, decía antes no recital, xa está presente en toda a tradición oral do noso povo.